estaba así medio decaído, medio así, medio apenado. ¿Qué pasa, tío? Dice, nada, que tú que sabes a miña muller e está loca perdida, tío, está loca perdida, pero por qué? Dice, nada, que antes, tío, cheguei a casa a 7 da mañá, bueno, despois de andar toda a noite de troula, de jarana, cos amigos e tal, mira, entro na casa, vou á cociña e miro na porta da nevera unha nota que dicía, cariño, me voy de casa porque esto no funciona. Eu, mira, xuxuro amigo, pasei máis de 2 horas, mirando o frigorífico por diante, por detrás, por un lado, por outro. Mira, despois de 2 horas, eu dixi, mira, eu non o entendo, porque o frigorífico, tío, funciona en fría de putísima mano. O sea, que cousas... queríamos moito, non? Cheguei a casa, a muller notou. Dixo, bueno, cariño, que se pasa? Cala, muller, cala, que hoxe na obra pasou unha desgracia. Non me pasou nada, contello tela, non? Pero un apretón e verdo, mira, nestes medios, acordas do defesmeta, o andame volante caíu, rompeu, o compañero matouse. E dice a muller, a verdad que é fuerte, porque agora dicirle a muller a noticia de que o marido morreu, non, sí, a verdad que a noticia é fuerte, pero a muller queda desamparada, non, moi desamparada non queda, como non queda, sí, porque parece ser que o patrón temos un seguro feito en caso de morte por accidente en horas de traballo, un seguro de 25 millóns de pesetas. E dice a muller así, dice, o sea que vamos a ver, o teu compañeiro queda traballando, mátase, e ti, Manolo, ti cagando, tío, ti cagando. Hombre, a ver, Pero antes de continuar, quero contaros unha anécdota que me pasou antes de empezar esta pandemia e penso que merece ser contada. Despois igual se me esquece, mirad. Viñéronse confesar 2 mulleres que foron o día anterior á luna. Conocedes a luna, verdad? Doídos, claro. Eu nunca estuve de acordo con eso, porque tendo en conta que os americanos foron unha vez sola e non volveron. Eu non o fixen que hai todo o fin de semana. Pero bueno, o que iba. Veuse confesar unha delas e despois dos protocolos de rigor que se conocedes a determinarles os pecados tiña, di, é que onte fun á luna e ali coñecín ao home e fomos indo, ao final houve ali uns tocamientos e como? Uns tocamientos? Agora mesmo me reza as 3 Ave María se me vai lavar a masa a pileta da parede de pé. Cando chegou ao amo xunto á compañeira, mirou para ela a compañeira e dixo, ai, o que cada atrás, claro que te dixo. Dixo, dixen que estuvera onde con aquel, sabes? E dixen que fóramos nunhas noutras, e que houveron os tocamientos, e me mandou lavar a mano na pileta da agua bendita. E dixen que outra cara de un macho moito agua, que logo me vai mandar fazer cácaras. Dixen que non se vou fazer a cácara de Dios, a cácara da mano, a mí, se vou dar a vida, o que me apoiará, era que non me gusta ver a cácara da mano, pero que estaba aquí no meu cu. E ahora lle digo por la vida, a sacar o día que me lleva a vida. O pouco tempo que eu sou xa me formaba. E me para necesito os seus consellos. E me digo, explicar. Dixo, é que eu fai tempo que estou salindo como un mozo, fai tempo que estou nunha relación, pero eu leva que máis alá. Eu quero avanzar na relación, e eu lo guiar, sei o que ten que esperar, é que necesita un pouquinho de paciencia, para que non insiste tanto, que non sei. E topei a unha monxa que iba a pé para o convento. Parei e dixen, hermana, suba que la llevo. Subeu. Sentouse no asiento e cruzou as pernas. E nun gesto que me pareceu intencionado, deixou unha perna ao descoberto. Eu iba conducindo, pero non podía evitar que a mirada se me fose para ali. Ela pegoulle a risa, mirou para min e dixo, padre, acuérdese del Salmo 129. E dixen, eu perdón, hermana, pero la carne es débil. Seguín conducindo. Pero ela lexo que tapar a perna o que fixo foi descubrila máis. Eu seguía conducindo, pero claro, a minha mirada seguía indo para ali, ela volveu a pegar a risa, volveu a mirar para min e volveu a decir, acuérdese del Salmo 129, padre. Cando cheguei á iglesia, o primeiro que fixe foi coller o libro dos Salmos e mirar o que tiña o 129.
o Salmo 129 dicía: seguid buscando, pois allá arriba encontraréis la gloria. Os amigos tomando uns viños e chegou un señor preguntando pola casa de Ismael García. E dille o taberneiro, non, que Ismael García que non xa ningún. Pero non, isto non é a parroquia do Loimil, sí, pero que Ismael. E dixille, home, no lugar das Carvalhas, non, no lugar das Carvalhas é este, aquí non hai ningún Ismael, eh? Entón o señor dixo, non, eu conozo por outro nombre, pero non sei se... E dixo, non, que non o conoces. Dixo, eu conozo por o Paxar. Dixo, empezabas por aí a casa do Paxar, e chequera que está ali. Vedes isto donde? Pero o que si non se pode, o que non se pode cambiar son os nombres propios. A mí sempre me dixeron que os nombres propios non tiñan traducción. Agora parece ser que sí, con isto da normalización lingüística. Eu digo que non. Porque o que vive no Carballiño vive no Carballiño e non vive no Robrecito. O que vive en Porto do Son vive en Porto do Son, non vive en Puerto del Sonido. E o que vive en Boimorto vive en Boimorto, non vive en Toro Fallecido. Sanxenxo é Sanxenxo, non é Sanxenxo. Porque, como di Carlos Blanco, se sabes pronunciar Xaquila, sabes pronunciar Sanxenxo, que a fonética é a mesma, é moi fácil. É o teu jefe, é o teniente dixo que non. Dixo, vai traer aquí unha carta para o jefe, dentro desta carta ao jefe non fago nada. E era chulería daquela tamén. Entón, o teniente foi ao capitán e dixo, mira, hai aquí un chaval que di que trae unha carta que é para o jefe, que di que non fai nada dentro non a dea. Eu non sei que fazer. Entón, o capitán foi onde ele e dixo, e a ver, chaval, enseñar esa carta. É o teu jefe. Home, non. Eu son o jefe daqui da compañía, pero o jefe deste non. Pero, pois non é o teu jefe. Esta carta é para o jefe. Se usted non é o jefe, esta carta non. Entón, o capitán foi onde o teniente coronel e dixo, mira, ven aquí, porque este chaval ten unha chulería en idioma, trae unha carta, eu penso que é unha recomendación, claro. Trae unha carta porque di que non fai nada. Entón, o teniente coronel foi ali e dixo, a ver, chaval, enseñar esa carta. É o teu jefe. Pois estou empezando a cansar de dar voltas, eh? E dixo, non, meu jefe non son, pero dixo, pois non é o teu jefe nada. E usted son o jefe de mi rasca, cuida de mí. De mi rasca. O teniente coronel dixo, ras. Foi o coronel dixo, ai, mira, vente aquí, porque isto... O coronel chegou ali, a ver, chaval, enséñame esa carta. É o teu jefe, son. Seguro, sí. Aquí ten a carta. O coronel abreuna, evidentemente, era unha recomendación, como se esperaba. Leona en voz alta. E dixo, estimado señor don fulano de tal, espero que trate este muchacho como si fuera mi propio hijo, e debaixo firmado Francisco Franco Bamonte. O coronel cando veu a firma, mirou para o teniente coronel e dixo, a ti que dixo? Dixo, eu sigo ya arrastando. E dixo, el feito. Está na porta. O vecino foi á porta, virou o cura, botou no lombo, marchou para o monte, puxo a acabar un prato, entrou o cura, baixou para baixo, chamou a Manuel, 20 pesos. E dixo, cando acabo o traballo. Como cando acabo o traballo? E logo iso, caña. Pero se acabo por verle 20 pesos. Estuvo o cura outra vez, e marchou para o segundo cura para o monte, puxo a acabar outro burato, cravou un burato máis grande para o primeiro que cavara. Tapou-no con terra, puxou un montón de pedras por ele. Chegou abaixo e dixo, Manuel, agora sei os 20 pesos. E dixo, non. Ai, non pode ser. Eu sei o tes. Deu aquel cura, marchou con ele para o monte outra vez, e camada a leche que levaba puxos a rozar, toxo como se estuvera todo. Rozou o equivalente a 4 carros do toxo, para que me damos unha idea. Puxo todo nun montón, tirou a cura encima dun montón do toxo, prendeu o lume. Aquilo que ia ser 10 kilómetros para a porta. As camaradas que levantaba aquilo. Por la mañá, xa non quedaba máis que unhas brasas ali, xa ardenas para o botón do sotán. A noite que era fría. Ele estaba se cantando, donde se estaba ao lume, estaba cantando o lombo, porque a noite era fresca. Entón non creo que viña un cura por detrás que viña a visitar a outros que morreron. E como o cura douse contra que non me viera, apertou-lhe no lombo e dixo que é unha noite fresca, verdad? E tirou-se para atrás e dixo que indaste frío na cama con ele. Empezou a poder tocar o cura debe estar correndo louco por menos. As casas sí que isto que facía esa función, pois non a fai. Pero bueno, que sea por a saúde,
Ainda que a veces a saúde, como digo, temos saúde, pero a veces tamén a saúde nos merma meténdonos dentro das casas e non tomando as medidas que temos que tomar. As medidas que teñen que tomar os que nos mandan, que eu creo que tiña que funcionar de outra maneira e tiña que ser de outra maneira para que a xente pudera salir que si con respeto pero sin medo, porque con respeto e sin medo se poden facer moitas cousas. O que non se pode decretar é pois